buenas noches, señoras y señores, y bienvenidos a esta primera edición del año de Galicia Opina. Les presento a los participantes en este debate que me acompañan esta noche en esta mesa. A mi derecha está el representante del Partido Popular de Galicia, señor Alejandro Gómez. Muy buenas noches, bienvenido y feliz año. Ante todo. Igualmente y muchas gracias. Aunque ya es un poquito tarde, ¿no? Ya está bien empezado. En representación del Partido Socialista de Galicia nos acompaña la diputada autonómica Carmen Gallego. Muy buenas noches, bienvenida. Buenas noches e feliz ano tamén para ti. Tamén. Y en representación del Bloque Nacionalista Galego está su portavoz en la Cámara Autonómica, don Carlos Aymerich. Buenas noches, benvido, feliz ano para usted también. Muchas gracias, buena noche, feliz ano. Muy bien, también está con nosotros, como siempre, nuestro compañero Marcos González, nuestro compañero de redacción, que nos irá contando las preguntas y sugerencias que llegan de nuestros telespectadores. Muy buenas noches, Marcos, ¿qué tal? Hola, buenas noches a todos. Una semana más seguimos dándole voz a nuestros espectadores, en esta ocasión para hablar de impuestos y de personas en situación de necesidad. Lo iremos viendo. Volvemos contigo en unos momentos, Marcos, muchas gracias. La deuda de las comunidades autónomas es, según la Intervención General del Estado, la máxima responsable del déficit público. De los 20.000 millones de euros de desviación producida el pasado año, unos 15.000 millones corresponden a las comunidades autónomas. Los otros 5 se los reparten tanto la Administración Central como los ayuntamientos. El presidente del Gobierno ya ha dejado claro que la prioridad máxima es el control del déficit, y al mismo tiempo el ministro de Hacienda ha advertido que se sancionará a las comunidades que no cumplan con sus deberes en materia de gasto. De ahí la importancia de la reunión del Consejo de Política Fiscal convocada por el ministro Cristóbal Montoro para el próximo martes. Y el curso parlamentario comienza dentro de 2 semanas y la oposición ya anuncia que el debate político será duro. Múltiples temas se abordarán en los próximos meses en la Cámara Autonómica, desde el anunciado retraso en la llegada del AVE, las medidas para afrontar la crisis económica y fundamentalmente la sangría que supone el paro en Galicia o las reclamaciones en materia de financiación que aún tiene pendiente con el Gobierno central. La oposición ya ha comenzado a denunciar lo que considera una política de pleitesía de la Xunta con el Gobierno de Madrid. Y el reciente anuncio de la agencia Moody's de una posible rebaja en la calificación de 8 regiones españolas completa un difícil panorama para las arcas comunitarias. Si bien Valencia es la comunidad que sale peor parada, Galicia también está en la lista. Tras el periodo de incertidumbre, por fin han comenzado a llegar las primeras medidas del Gobierno popular de Mariano Rajoy, unas medidas profundamente marcadas por el compromiso con el déficit público que se ha convertido en la prioridad absoluta del nuevo Gobierno. Y es que según los populares, a su llegada a la Moncloa se han encontrado con una sorpresa bastante desagradable, un déficit del 8%, 2 puntos superior a lo que según ellos esperaban. Aunque para los socialistas es difícil de creer que el Partido Popular no conociese el estado real del déficit con anterioridad, pues gran parte de este incremento proviene de las comunidades autónomas, en su gran mayoría gobernadas por el PP. Tanto es así que la Agencia Internacional de Calificación Moody's se ha fijado en las comunidades españolas, ha rebajado a Valencia hasta el borde del bono basura y ha puesto en su punto de mira a otras muchas comunidades, entre las que se encuentra Galicia. Aunque independientemente de su origen, parece innegable que el déficit está ahí y ha servido para justificar algunas de las medidas inesperadas de Mariano Rajoy, la más destacada sin duda la subida del IRPF, que supuestamente no entraba en los planes del Partido Popular. De hecho, el propio Mariano Rajoy ha reconocido que ha sido una medida dura y desagradable, aunque también completamente imprescindible. Pero el caso es que no ha gustado a casi nadie, de hecho ha llegado a enfrentar a algunos líderes del PP. La presidenta de la Comunidad de Madrid, Esperanza Aguirre, desafió la subida del IRPF, anunciando que se planteaba una rebaja del tramo autonómico, unas declaraciones criticadas con dureza por el presidente de la Xunta. Para Feijóo, cualquier rebaja fiscal propuesta en este momento es una improvisación, ya que no se conocen las previsiones macroeconómicas del Gobierno central. En todo caso, y para evitar sorpresas, el ministro de Hacienda se reunió ayer con los consejeros económicos de las comunidades autónomas populares, en previsión del Consejo Económico Fiscal de la semana que viene. Les adelantó los detalles del ajuste y también que se plantea establecer sanciones para las comunidades que no cumplan con el déficit, algo que según la nueva consellera de Facenda gallega, Elena Muñoz, no debería preocupar a Galicia, que según ella siempre ha cumplido con el déficit y siempre lo hará.
Bien, la primera pregunta. La medida, señora Aymerich, la medida de castigar o de sancionar a las comunidades autónomas que no cumplan con el déficit, ¿le parece adecuada? ¿Cree usted que va a dar soluciones? Pois eu creo que nin é adecuada nin dá solucións, explícome. Non é adecuada nin dá solucións porque supón establecer algo que xa criticamos tamén cando o PP e PSOE modificaron o artigo 135 da Constitución ou con este pacto de estabilidade que hai a nivel europeo. Nunha comunidade autónoma, nun país como Galiza, que temos un nivel de desenvolvemento inferior á media estatal, salarios inferiores, pensións inferiores, un paro crecendo de forma moi preocupante, que se nos estableza o mesmo raseiro de déficit de débeda que para o resto das comunidades autónomas, o que vai facer é que conxelemos a nosa posición relativa, é dicir, vai nos impedir recuperar, converxer, e iso é negativo. É inadecuado tamén porque cando se fala do déficit das comunidades autónomas, o meu Partido Popular xa se decía na introducción, debe saber a que responde, non? No caso de Valencia, de Murcia, no caso do Concello de Madrid, onde agora Gallardón vai de Ministro da Xustiza, pero deixa 7.000 millóns de euros de débeda, que non é pouco, non? Pero a cuestión fundamental é que, aparte diso, de os premios de Fórmula 1 en Valencia e de outras cousas que nos imos enteirando polas crónicas judiciais dos periódicos, pero que supoño que en Génova xa o coñecían de antes bastante ben, as comunidades autónomas xestionan servizos como sanidade, como educación, como protección social, en dos temas que imos tratar, a taxa de pobreza crecendo, cada vez máis persoas excluídas, como consecuencia dun modelo e dunha política social e económica que o Partido Popular entende que aquí hai que facer e que nese altar da austeridade debe sacrificarse todo. Eu creo que imos no camiño de que o mesmo que os orzamentos do Estado español se elaboran en Berlín, hai quen pretende que os orzamentos galegos se elaboren en Madrid. E nos entendemos que o camiño é xustamente o contrario, que Galiza necesita máis autogoberno político, máis autogoberno financeiro, máis autonomía para fixar as súas prioridades e para aprobar os seus orzamentos, e que, desde logo, o principal non é o déficit, non é a débeda, é dar bons servizos públicos e crear igualdade que boa falta fai. Señor Gómez, su opinión. Bueno, evidentemente, eu sí que estou de acordo con que se sancionen as comunidades autónomas que non cumplen cos obxectivos do déficit. Estamos vendo as consecuencias de que as comunidades autónomas teñan un déficit que non é o que está pactado nin a nivel europeo nin a nivel estatal. España hai que ter en conta que necesita financiamento dos mercados internacionais e para acadar ese financiamento os mercados establecen que os gobernos fagan as súas contas dun xeito correcto. É dicir, baixo a máxima de que non se gaste máis do que se ingresa, ou se gasta máis do que se ingresa, hasta uns determinados niveis. O vimos hasta fai poucos meses. No mes de xunio, agosto, España tivo que comprar, veuse sometida a que a súa débeda pública a comprar o propio Banco Central Europeo para evitar especulacións innecesarias. Vemos como ao longo destes 6, 7, 8 meses todos os cidadáns deste país nos estamos especializando en conceptos económicos como a prima de risco. Vemos como España pasou de ter a famosa AAA no seu nivel de risco da súa débeda pública, do seu tesoro público, a ser un dos países con unos niveis de risco superiores en toda a Unión Europea. Por lo tanto, vivimos nun mercado global no cal todo o mundo e os mercados exixen que os gobernos non gastes máis do que teñen. E, evidentemente, nos chegamos a unha reforma constitucional para establecer a estabilidade orzamentaria. Eso significa que o que estamos a facer é blindando dende a Constitución e coa súa posterior desenvolvemento legislativo que ningunha comunidade autónoma gaste máis do que ten, porque as consecuencias de gastar máis do que se ten xa se estamos ver con esta grave crise económica. Señora Gallego, su opinión y su opinión también sobre el tema de la valoración de la agencia Moody's. Quiero decir, es una advertencia, efectivamente, como decía el señor Gómez, Galicia tiene la A1, ¿no?, que es la misma calificación que tiene España. De hecho, no puede tener más calificación que al país al que pertenece, ¿no? Es una advertencia, pero es una advertencia preocupante, ¿no? Bueno, é unha advertencia preocupante que ven a confirmar todos os signos de agravamento e de empeoramento da economía galega dende que
o señor Núñez Feijóo é presidente da Xunta, non? Empezamos, pois, si quere, pola caída do índice de produción industrial, e a consecuencia directa, pois, son eses 258.000 homes e mulleres de Galicia que están no paro. Nos estamos a favor da estabilidade orzamentaria, de feito promovemos unha reforma constitucional e tamén en Galicia acordamos co Partido Popular esa estabilidade orzamentaria. Do que non estamos a favor é do déficit cero, que é o que está promovendo o Partido Popular. E, dende logo, do que non estamos a favor é de facer políticas económicas como as que acaba de facer o señor Rajoy en Madrid, as medidas que acaba de tomar, que o único que fan é... Se refire usted aos impostos? Sí, me refiro aos impostos, que o único que fan é pola vía de aforrar, pero ningunha vía para o estímulo económico. Estamos falando de que probablemente España entre en recesión económica. Bueno, pois, se esa é a situación, o que hai que facer é, por unha parte, evidentemente, aforrar e evitar custos e gastos innecesarios, pero hai tamén que poñer no mercado medidas de estímulo económico. E estas medidas que acaba de adoptar o señor Rajoy, o que fan é ir precisamente a actuar pola vía dos impostos sobre o 70% das persoas que teñen ingresos de menos de 53.000 euros. Curiosamente, o imposto de sociedades e os impostos ás grandes fortunas, que é onde está o diñeiro e é onde había que actuar para subir os impostos, eso non se toca. E ao mesmo tempo se paralizan leis tan importantes como a lei da dependencia ou se conxela o salario mínimo interprofesional, que iso vai a repercutir negativamente na recaudación da Seguridade Social. E iso é malo para Galicia, porque para Galicia supón que neste ano 2012 os galegos e as galegas en cada familia vamos a ter 875 euros menos de ingresos. E son 900 millóns de euros que perde Galicia con estas medidas que acaba de adoptar o señor Rajoy. Por lo tanto, faise necesario unha explicación do goberno Feijóo. El señor Rajoy justificaba estas medidas que, según él, eran medidas dolorosas que había tenido que tomar obligado por una situación de déficit que dejaba el gobierno anterior. De hecho, ayer hubo un rifirrafe en el Congreso, ¿no?, cuando se aprobaron, sí, entre el diputado Alonso, socialista Alonso, y el ministro de Hacienda. ¿Quiere decir que el Partido Socialista no hubiese tomado estas medidas si hubiese ganado las elecciones? Por suposto, nos o dixemos moi claro cando estábamos na campaña electoral. A nosa proposta tiña dúas vías, unha vía de contención do gasto e outra vía de estímulos económicos. E no caso da subida de impostos, que nós si apostábamos por unha subida de impostos, pero unha subida de impostos ás grandes fortunas e o imposto de sociedades para que a crisis non afectara precisamente ás persoas que teñen nómina, que son ao final os que vai afectar. Una última pregunta, señora Aymerich. El gobierno lo que dice en definitiva es que básicamente las comunidades autónomas son las que están haciendo desviar el presupuesto, el déficit público, ¿no? ¿Le parece correcto que todas las comunidades autónomas respondan por igual de ese déficit, entendiendo evidentemente que hay comunidades que están más endeudadas que otras? Bueno, que aquí, de alguna forma, repartindo ou diluindo responsabilidades, o que se está facendo é tapar cales son as comunidades autónomas nas que realmente hai unha desviación máis grave. E coincide que son as comunidades autónomas do Partido Popular, e coincide que son, bueno, a maioría, e coincide que son, ademais, digamos, buques insignias dentro do Partido Popular, claro. Entón, curiosamente Galicia non, non? Sí, Galicia non, pero claro, é que o pasado luns coñecemos os datos de execución do orzamento do ano pasado, bueno, de setembro, até 30 de setembro do ano 2011, porque son os datos que hai. En Galicia non, pero iso ten unha explicación. É que resulta que a 30 de setembro do ano 2011 a Consellería de Industria só executara o 26% do seu orzamento. Entón, claro, non ten ningún secreto. Isto é como se nunha familia din, o día 15 temos complicado chegar a fin de mes. Non pasa nada. Estes 15 días até chegar o día 31 sen comer. Non pasa nada. Claro, é que o que están facendo. O sector naval na situación na que está. O desemprego crecendo, a Consellería de Industria deixa sen executar máis de 300 millóns de euros a 30 de setembro do ano 2011, pero que a Consellería do Mar apenas executar o 30%. Claro, é que non é que se estea cumprindo coa austeridade, non, é que se pecha a tesourería día 15 de setembro, é que se deixa sen gastar o que aparece nos orzamentos, é que nos gastos de capital o investimento a tasa de execución é baixísima. Usted está dicindo que se está facendo trampa non é que se estea facendo trampa, é que eu creo que hai unha confusión entre os fins. É como unha familia ten que aforrar. A pregunta é ten que aforrar a custo de deixar, bueno, pois os membros desa familia sen comer?
ou comendo mal, ou mal vestidos. Iso é o que está sucedendo. Entón, logo, decía o portavoz neste debate do Partido Popular, o señor Gómez, que claro, é que como nos temos que financiar nos mercados, temos que facer aquilo que os mercados nos din. A trampa está aí. Bueno, la calificación de la agencia parece que es seria, ¿no? Bueno, seria, esta é unha agencia norteamericana, quero decir que é suíce parte, verdade? Porque tamén no accionariado desa agencia están moitos dos fondos e dos bancos que logo son os que prestan os cartos. Sí, pero en definitiva los bancos funcionan con los criterios de esas agencias de calificación, ¿no? Sí, ese es el problema, ¿no? Sí, Lehman Brothers, cando quebrou, e disto debe saber algo o señor de Guindos, porque daquele era o representante de Lehman Brothers en Madrid, no ano 2008, Lehman Brothers tiña AAA, tamén da agencia Moody's, quero decir que moitos saben, pero... No, eu o que me refiro que o problema está precisamente en que os poderes públicos se teñen que financiar nos mercados. E que estamos volvendo àquela época dos mercaderes, dos prestamistas venecianos, non? Que lle prestaban a coroa española, e que é exactamente o mesmo. E que houve unha conquista cando se creou o Estado moderno, que son os bancos públicos, a banca pública como prestamista de último recurso. Bueno, pois resulta que agora non é así. O Banco Central Europeo non pode actuar como prestamista de último recurso, deixa aos bancos diñeiro o 1%, e estes bancos e estas agencias especulan contra a débeda pública, por qué? Porque con diñeiro que recollen do Banco Central Europeo o 1%, especulando, poden gañar un 6, un 7 e un 8 sen arriscar absolutamente nada. Bueno, claro. Le dejo, señor Gómez, entón, que le conteste a las alusiones por alusión. Tenemos que ir cambiando. Seguro que o señor Guindos non está moi interesado en cambiar, porque ven de onde ven, igual que o señor Morenés ven da venta de misiles, por tanto, pero, non, é que é así, eu creo que isto debe saberse. Pero este é o problema que hai unha chantaxe permanente dos mercados. Por qué? Porque se lles deixa, porque non se actúa contra eles. Señor Gómez. Bueno, brevemente, por favor, e ya pasamos a outro tema. Non vou a enxuiciar o comportamento dos mercados, se chantaxean ou non. O caso é que o vimos hoxe mesmo nos medios de comunicación. España tivo que colocou máis de 10.000 millóns de euros en débeda pública, a un tipo de interés moito máis inferior co que se facía nos anos anteriores. Eso a efectos de financiación significa que se vai a poder acadar maiores recursos orzamentarios, por lo tanto, non é para tomarlo a broma, porque é unha cuestión moi importante. Pero non sería moito máis baixo o tipo do 1% o que lle está prestando o Banco Central Europeo aos bancos privados? Sí, evidentemente que sería... Por que non lle presta 1% os Estados e si lle presta 1% os bancos privados? Esa é a miña dúbida. Pois é que precisamente ese é un dos grandes debates nos que se están plantexando en Europa sobre cal debe de ser o papel do Banco Central Europeo. Pero nos estamos falando de cales son as reglas do xogo no actual marco legal europeo. Por lo tanto, esas son as reglas de xogo e podemos facer todos os discursos que queiramos. Ou as acatamos ou nas acatamos. Se España non cumple cos obxectivos de déficit, España ten grandes problemas para financiarse nos mercados internacionais. E iso é unha realidade. O futuro de cal debe de ser o papel do Banco Europeo, se ten que crear outros sistemas de armonización económica en Europa, pois son os que precisamente se teñen que debatir. Pero con estas reglas de xogo, a España non lle queda outro remedio que facer o que está a facer. É que estas reglas do xogo que nos abocan é unha chantaxe permanente das corporacións financeiras privadas, que é o que está sucedendo. Vale, pero xa repetiches o chantaxe, pero eu quería acabar o meu razonamento. O que non me vale é o razonamento da señora Carmen Gallego, decir que elas teñen un alternativo programa de goberno. Dificilmente vostedes teñen un alternativo programa de goberno, é dicir, nos deixaron un déficit público do 8%. Engañaron o actual goberno no traspaso de poderes. Vostedes gastaron pois 20.000 millóns de euros máis do que estaba previsto, e que casi nada. E o Partido Socialista din que ten unha alternativa de goberno. As peores taxas de paro dos últimos 25 anos. É dicir, penso que hai que ser un pouco máis serios a hora de falar de cales son as medidas económicas que se van a adoptar. E tampouco esquezades outra cousa. Este goberno ainda non leva os 100 días. É dicir, ainda está no seu segundo ou terceiro Consello de Ministros. As medidas se están a adoptar en cada Consello de Ministros. Ahora, se o Partido Socialista está desesperado porque quere que o PP arregle en 45 días o que eles desfixeron en 8 anos, pois tampouco vai a ser así tan fácil. Hai que ter un pouco de paciencia e hai que adoptar as medidas con sentido común e as medidas que realmente afonden na mellora da economía e pensando en que este é un problema estructural, e como é un problema estructural hai que adoptar medidas estructurais. Señora Gallego, eu non vou utilizar a demagoxia, pero é evidente que cando un necesita restringir o gasto,
pode optar por un camiño que é o que optou o señor Rajoy, que é facerlle pagar o custo aos empregados deste país, ás persoas asalariadas, ou pode optar por outro, que é o que propoñemos nós, que é subir os impostos ás grandes fortunas e subir o imposto de sociedades e ao mesmo tempo facer recortes naquilo que, é dicir, equilibrar e facer tamén algo de ingresos e non só constreñir o gasto. Esa é a nosa receta e a receta que nos consideramos que é apropiada. Por eso, señor Rajoy, ten un vicepresidente, vostedes teñan 3 vicepresidentes, que é apropiada, sí, en esos símbolos seguramente que é onde vostedes van a forrar. E grandes equipos de directores xerais. Esa foi a estrategia que seguiron vostedes, esa foi a estrategia que seguiron vostedes cando foi o anterior goberno e xa lles ve que se lles funcionou e agora van a seguir coa mesma. Igual pode decir unha cousa en campaña e aplicar outra cando chegan ao goberno. Tamén agora, utilizando a estrategia de botarlle a culpa ao goberno anterior do déficit que se toparon. Mire, por decir solo tres cifras. Está aprobado documentalmente. Déficit da Comunidade Valenciana, 20.000 millóns de euros. Déficit de Madrid, 15.000 millóns de euros. Por certo, déficit de Galicia, que non é menor, 7.000 millóns de euros. Neste goberno de Feijóo, endebedouse a Comunidade Autónoma 3 veces máis que en todos os gobernos anteriores, incluído o do señor Touriño e o do señor Fraga. Por lo tanto, moi orgullosos tampouco da súa xestión económica. Nese sentido, non deberán de estar vostedes. E que veñan a decir agora que non sabían o déficit que había e que o goberno os enganou no traspaso de poderes cando vostedes mesmos dixeron que o traspaso de poderes é modélico. É máis, hoxe o señor Feijóo recoñeceu que ata febreiro non temos cifras exactas e creíbles da situación do déficit de todo o Estado e das comunidades autónomas, porque as comunidades autónomas entregan as súas cifras de déficit a 31 de xaneiro, que aínda non foi. Por tanto, ese tipo de enganos podenlle salir ben para unha treta dun discurso no Congreso dos Deputados, pero o conxunto da ciudadanía xa non lle colan. Bueno, veremos si les parece, veremos qué pasa la semana que viene, el martes que viene, que es esa reunión de política, del Consejo de Política Fiscal, que me imagino que se sabrán más cosas. Con lo que usted acaba de decir, pues es posible que ese déficit aún suba más, ¿no? como una verdadera bola de nieve. Vamos, si les parece, con la pregunta del telespectador. Marcos, adelante, por favor. La primera pregunta de la noche nos la envía Mario Posada, un espectador que desconfía de una posible subida del IVA. Y es que tras el aumento del IRPF no acaba de creerse que haya terminado el ajuste fiscal. Por eso quiere saber si creen que se acabará por tocar también el impuesto del valor añadido. Bueno, es una pregunta casi obvia, ¿no? En estos momentos el gobierno de Mariano Rajoy ha dicho que no es su intención y que por eso de alguna manera ha habido como una especie de elección entre impuesto, entre IRPF e IVA. Han optado por el IRPF porque consideraban que era más justo, entiendo yo, ¿no? que el IVA, que es un impuesto que atañe a todo el mundo y que tiene otras consecuencias económicas, además como la inflación, ¿no? Señor Gómez. Sí, evidentemente, que non é o mismo subir o IVA, que repercute directamente no consumo e repercute directamente a calquera economía doméstica, sexa alta, media ou baixa, ou estén desempregados, que repercutir sobre os tramos do IRPF ou do IBI, no cal si se establece unha redistribución e unha política, neste caso, que aínda que sea subir impostos, pois que é máis xusta e equitativa. Estamos nun momento difícil, xa o dixo o presidente do goberno, é dicir, é unha medida de subida de impostos temporal, durante 2 anos, na cal, pois, os que máis ganan van a ter que contribuir máis, ou os que máis ganamos vamos a ter que contribuir máis. ¿Usted cree que tarde ou temprano se subirá el IVA, como es la pregunta que hace el espectador? Eu confío en que o IVA non se suba porque si sería unha medida absolutamente contraproducente contra pois, o consumo e as economías de todos os cidadanos deste país. Por lo tanto, penso que antes de ter que recurrir á subida do IVA, este goberno adoptará outras medidas que sexan máis eficientes. Señora Emerich. Bueno, eu lembro o último debate no que estiven aquí, o portavoz do Partido Popular, daquelo señor Sueiro, dicía que en ningún caso había que subir o imposto sobre a renda das persoas físicas, porque iso gravaría as rendas do traballo, os que queren defraudar non defraudan a través do IRPF, defraudan a través do imposto de sociedades, da SICAP, das sociedades de investimento colectivo, etc. Bueno, mal pasaran 10 días desde aquel debate e o goberno de Mariano Rajoy sube o IRPF. Agora Mariano Rajoy di que el non ten previsto, estas foron as palabras exactas, que non ten previsto subir o IVA. Pero dentro dese marco legal europeo que antes se refería o señor Gómez,
xa houve algunha indicación da Unión Europea, verdade, dicindo, bueno, é que o tipo medio do IVA no conxunto da Unión Europea é 2 puntos superior ao que se aplica no Estado español. O Bloque Nacionalista Galego acaba de rexistrar no Congreso dos Diputados unha proposición para que o imposto sobre o valor engadido que grava aqueles produtos de primeira necesidade se baixe, porque tamén hai formas, verdade, mesmo dentro do que o IVA, pois non todos os sectores sociais consumen igual uns produtos que outros, non todos os xéneros, porque tamén sabemos cal é o IVA que grava os produtos de higiene feminina, os cuiros dos nenos, etc. É dicir, hai cousas que se poden facer para que sexa un imposto, sendo indirecto, máis xusto e máis redistributivo, pero é que eu non me fío do Partido Popular. Non me fío do Partido Popular, porque, claro, que a suba do IRPF é xusta, sí, e por que non se sube o imposto sobre sociedades, cando tamén o discutíamos aquí aquel día? O tipo efectivo do imposto sobre sociedades no Estado español é do 16%. No caso das entidades financeiras é do 10%. Pódese actuar sobre todo o catálogo de desgravacións, bonificacións, moitas delas absolutamente inxustas, que son verdadeiras portas a fraude fiscal, que beneficia a moitas empresas que non producen nada. Bueno, que son simplemente tapadeiras de ou que se dedican, como no caso dos bancos de especulación. Por que non actúa aí o goberno? Porque seguramente o señor Guindos de Lehman Brothers non quere actuar aí. Señora Gallego, su opinión sobre la posible ou non subida del IVA. Pois eu creo que o señor Rajoy dixo en campaña unha cousa e agora fai a contraria, polo tanto, voume creer que cando dice que non sube o IVA, sube o IVA. O que nós lle pediríamos é que antes de facer calquer tipo de iniciativa nese sentido, que si tomaran en serio a proposta que lle facemos desde o Partido Socialista para subir o imposto de sociedades e para gravar as grandes fortunas, que aí sí que habería uns ingresos para o Estado e que sí que estarían pagando a crisis aqueles que mellor a poden pagar. Bien, pois... Foi lástima en todo caso, Carme, que nalgún daqueles decretos leis non aprobarades estas medidas. Sí. Nunca é tarde. Xa, pero bueno. Non, ahora xa é imposible. Non é que sea tarde, que é imposible. Ahora van a aprobar este goberno do Partido Popular. Eso espero que o Partido Popular iso non o vai facer. Vai aprobar a súa propia política económica. Caso que o PP iso non o vai facer. Bueno, de momento parece ser que o PP está aplicando a nosa, dice el. Eu tampouco o creo, claro, evidentemente. Como vostedes primeiro querían subir de impostos, despois cando se fai dun xeito que grava os que máis teñen, vostedes se opoñen, xa non sabemos que oposición é a que máis da que se ten que fiar. Dun xeito equitativo, e queremos subir os impostos e gravar máis aqueles que máis teñen. Carmen, sabes cal é o problema? Que o PSOE ainda non ten discurso político. É dicir, como ainda non ten líder, ainda non ten un discurso político ni unha posición fixa. Teno vostede o discurso político. Bueno, si les parece, pasamos al segundo punto que nos permitirá seguir hablando sin lugar a duda de esto, porque el Parlamento, la Cámara Autonómica, el Parlamento de Galicia, de la que ustedes tres forman parte, retomará sus sesiones el próximo mes de febrero y todo indica que el curso va a estar marcado por las discrepancias, ya lo vemos aquí mismo, en buscar un acuerdo, ¿no?, para dar soluciones a esta crisis. Vemos el detalle en el siguiente informe. Son precisamente las primeras medidas del gobierno de Rajoy las que están marcando profundamente el comienzo del curso político en Galicia. Desde la oposición se está acusando al presidente de la Xunta de haber abandonado la defensa de los intereses de Galicia, poniéndose al servicio de las necesidades de su partido en Madrid. En concreto, para el PSDG, la situación es tan crítica que no puede esperar hasta febrero, cuando está previsto reanudar la actividad parlamentaria gallega. Por eso piden un pleno extraordinario para que Feijóo explique cómo afectarán a Galicia las primeras medidas de Mariano Rajoy. En concreto, piden explicaciones sobre el aumento de impuestos. Recuerdan que la oposición gallega ya había pedido subidas de impuestos en otras ocasiones y que el presidente se había negado argumentando que serían perjudiciales para Galicia. Pero de todas formas, las nuevas medidas de Rajoy no son el único motivo que lleva a los socialistas a reclamar un pleno extraordinario. También lo hacen contra el supuesto desgobierno de Feijóo, que según ellos ha abandonado a los gallegos a su suerte en una comunidad devastada por los EREs y por el paro. Cando un equipo lle parece que quere que acabe o partido, pois non se dedica a xugar, se dedica a facer tempo. E o goberno de Feijóo decidiu rematar esta legislatura. Declinou absolutamente a súa responsabilidade para resolver os problemas dos homes e mulleres deste país.
En fin, no sabemos si los populares aceptarán este pleno extraordinario, pero tanto si lo hacen como si no, los temas propuestos estarán sin duda presentes cuando se retome la actividad parlamentaria en Galicia. Los ajustes de Rajoy, la situación económica y la llegada del AVE a Galicia son temas sin duda relevantes que marcarán este nuevo curso político. Bueno, señora Aymerich, el curso parlamentario del año pasado acabó bastante tenso, ¿no? Y hubo muchísimas discrepancias, incluso verbalmente, pues con momentos muy tensos. ¿Será también esa la dinámica este año? Bueno, eu creo que hai unha situación moi tensa na sociedade, o que nos debe preocupar, non? A tensión que haxa no Sí, Parlamento. pero tamén hai necesidade de soluciones, non? Claro, entón, a tensión que hai no Parlamento é un reflexo do que está sucedendo no país. E no país hai moitas persoas, máis de 600.000 persoas por debaixo do limiar da pobreza, hai moitas persoas que non chegan a fin de mes, hai moitas familias, 23.000 familias, nas que non entra ningún ingreso, hai 65.000 fogares que teñen todos os seus membros no paro, pero eses non parecen ser os temas que preocupan o goberno de Núñez Feijóo. O goberno de Núñez Feijóo parece estar máis interesado en poder, en fin, viaxar a Madrid e poder decir que nos cumprimos co déficit. Sí, cumpren co déficit a costa de agravar o déficit social que padecemos neste país, non? Entón, se hai tensión na sociedade, se hai tensión na rúa, hai tensión no Parlamento. Teremos que buscar solucións. O que sucede é que as solucións idóneas para o Bloque Nacionalista Galego non son as solucións idóneas para o Partido Popular. Vostede citou varios temas, non? Desde logo as infraestructuras, antes era irrenunciable o 2015, agora parece que ni sequera no 2018. Bueno, pois da igual. Vostede citou o financiamento autonómico, antes eran irrenunciables 805 millóns de euros, agora da igual, presentas un recurso nun tribunal en Madrid, sabendo que sabía, bueno, pois pode ser moi efectista, de cara aos medios de comunicación, pero desde logo non vai ter ningunha eficacia real. Antes era imprescindible defender a Caixa Galega, agora Rajoy acaba de anunciar, e Montoro mesmo hoxe, que se vai impulsar un novo proceso de fusións bancarias, no que vai estar, lóxicamente, Nova Galicia Banco, e desde o goberno galego non se dá ningunha explicación tampouco de que vai suceder ou como se vai protexer o sistema financeiro galego. É dicir, o que antes era exixencia, reclamación e defensa parecía intransixente dos intereses de Galiza, agora converteuse, como vostede tamén dixo, en pleitesía, pero que a proba tivemos no vídeo que se mostrou antes. Antes saiu unha reunión na sede do Partido Popular de todos os conselleiros de Economía e Facenda do Partido Popular, incluído a da Xunta de Galiza, cos dirixentes do PP. Entón eu pregúntome, que camiseta levan posta? A camiseta de defensa dos intereses de Galiza ou a camiseta do Partido Popular? A camiseta do Partido Popular. Señor Gómez, quere responder? Bueno, eu lamento que haxa partidos políticos que lles moleste que un partido este organizado. É dicir, non sei onde é a incompatibilidade de que dirixentes do PP se reúnan con altos cargos do PP para establecer precisamente un criterio dos gobernos. Dirixentes dos gobernos do PP. Iso que estou dicindo, cos dirixentes dos gobernos do PP. Eu creo que o goberno de Galicia, por suposto que non sei cal é o problema de facer unha reunión de coordinación interna, é dicir, cal é o problema, pregunto eu. Non, vostedes que queren mellor, entonces, que cheguen as 11 comunidades autónomas do PP ou 12 ao Consello de Política Fiscal con 20 posturas distintas? Pois non, pois ese gusto non lle vamos a dar a vostedes, porque o PP ten que ter unha posición única na cal sabemos que 17 formamos entre todos un Estado e canto máis coordinados estemos, moito mellor. Agora, a situación política deste semestre vai a ser evidentemente dura por parte de vostedes. Sobre todo porque prevén que seguramente vai haber eleccións nun ano e medio, e, polo tanto, non é nada novo que por parte da oposición se endurezcan as posicións da oposición. Non só que si vamos a seguir facendo é arrimando o ombro para tentar salir da crise e aportar solucións para tentar salir da crise. E con unha ventaxa, eso sí, para o actual goberno da Xunta de Galicia, que agora sí ten con quen falar en Madrid. É dicir, non nos vamos a topar con situacións como o naval, que resulta que un comisario socialista nos di que ele non recibeu ninguna petición para arreglar o problema do tax lease do naval por parte de ningún ministro socialista. Non nos vamos a encontrar con ministros que nos anuncian chegadas da alta velocidade en fechas que son imposibles de acadar. Ni nos vamos a encontrar con contratos que non se poden pagar.
Falaban antes do déficit do Estado das comunidades autónomas. Pois xa hai algún xornal que fai algúns meses falou de que o desfase orzamentario do Ministerio do Fomento supera os 5.400 millóns de euros. É dicir, o cal é bastante grave. O cal é bastante grave. Por lo tanto, agora, polo menos, partimos da ventaxa de que hai con quen falar, hai con quen dialogar e hai con quen exixirlle as cousas dentro do que a lealtade de estar dentro dun mesmo partido político. Pero do que si vostedes non teñan ninguna dúbida é que a contundencia coa cal vamos a seguir mantendo as nosas posicións vai ser exactamente a mesma que a que tivemos cos gobernos do señor Rodríguez Zapatero, pero con unha diferencia. A mesma que tivo Fraga con Aznar. É que agora nos escoitan e antes nos pechaban as portas. Señora Gallego. Lembro prestígio. Eu creo que os que están falando de campaña electoral e de adianto electoral é o Partido Popular e o propio presidente da Xunta, que fala de adiantar as eleccións ao outono. Por lo tanto, está dicindo claramente un mensaxe á ciudadanía, e é que este é un goberno que ten un proxecto que está totalmente agotado e que está xa nos minutos de desconto. E é o presidente da Xunta o mesmo pois o que fai estas aseveracións de que vai adiantar as eleccións ao outono. A nós nos parece que un goberno que goberna con maioría absoluta tería que ser responsable máis diante dunha situación de crisis económica como a que existe e facer o que ten que facer sin pensar en intereses puramente electoralistas. Agora ben, tamén lle decimos que convoquen vostedes as eleccións cando queiran. Nós vamos a traballar polo que lle preocupa a xente, que non é as preocupacións partidistas do señor Feijóo, sino que é o emprego. O emprego é como crear emprego en Galicia. Temos un drama que son 258.000 persoas, mulleres e homes neste país que están no paro. Desde o Partido Socialista temos feito propostas en positivo para poñernos a traballar todos os grupos políticos para intentar buscar solucións e para atopar saídas para estas persoas que están no paro. A nosa proposta e a nosa oferta de pacto sigue en riba da mesa, a disposición de todos os grupos e a disposición do presidente da Xunta. Ata o de agora, ainda non tivemos resposta. E vamos a centrar tamén o noso traballo político en intentar garantir e blindar as políticas sociales, é dicir, que a educación, que a sanidade, a dependencia, as prestacións por desemprego, que non sexan donde o goberno Feijóo se fixa para precisamente facer os recortes, porque estamos vendo, estamos asistindo día a día a unha privatización encuberta da sanidade e da educación públicas e estamos asistindo a un deterioro da educación e da sanidade públicas no noso país que é intolerable e queremos poñer aí un freno. E, por suposto, a terceira pata da nosa xestión como grupo político da oposición no Parlamento de Galicia vai a ser exixirlle ao señor Feijóo que cando menos sexa tan belixerante con este goberno como foi co señor Zapatero, porque ata de agora as mostras que nos deu é que xa está poñendo a venda antes que a ferida e xa está facendo declaracións o presidente da Xunta para que logo chegue a ministra de Fomento e poida decir que paralizo a AVE. Eu, señor Gómez, vostede que é o portavoz de Infraestructuras no Parlamento de Galicia do seu grupo, só lle vou ensinar unha cousa que sai publicada nun medio de comunicación que é prácticamente o seu diario de cabeceira no día de hoxe. E esta gráfica que empeza no 2004, cando chegou o señor Zapatero á presidencia do goberno de España e que remata no 2011, esta que sube é o investimento do goberno Zapatero no AVE galego. E esta outra que baixa é o investimento do Partido Popular cando estuvo no goberno de España no AVE galego. Cando vostedes sexan capaces de garantir este investimento no AVE galego, despois podemos empezar a falar en serio. Na mentras, o único que fan vostedes é facer demagoxia e preparar aos ciudadanos para anunciar de novo un parón nunha infraestructura tan importante para o noso país. Si les parece... Un comentario sobre ese gráfico, porque ese gráfico é... Adelante, aunque de todas maneras hemos salido a la calle a preguntar a la gente por el AVE, con lo cual hablaremos de ello. Pois escoitamos a xente e despois respondo. Vale, vamos primero, si les parece, con la segunda pregunta de nuestros telespectadores. Adelante, Marcos. Vamos pues con la segunda pregunta de la noche, pero antes, como siempre, permítame recordarle a nuestros espectadores que pueden enviar sus propias preguntas al correo electrónico galiciaopina@populartv.net. Y ahora sí, damos paso a Pedro Gutiérrez, un espectador que se muestra preocupado por el aumento de las personas en situación de necesidad. Con la crisis económica, la pobreza puede alcanzar a cualquiera y las ONGs se encuentran desbordadas. Por eso Pedro se pregunta qué se puede hacer desde el gobierno por estas personas, si no deberían instalarse mecanismos de urgencia para personas en situación de necesidad. Mecanismos de urgencia, señora Emerich. O que debería incrementarse o orzamento, financiamento do Plano Galego contra a Exclusión Social, que non só está conxelado, é que está reducido, e que se reduciu
o investimento, vamos, o financiamento por parte da Xunta de Galiza a quen pon realmente ese mecanismos de urgencia, que son os concellos, son os servizos sociais de base comunitarios que dependen dos concellos. Reduciuse neste ano 2012 en máis dun 20% o financiamento do plano de servizos sociais comunitarios. Reduciuse o orzamento da axuda de emerxencia, eliminouse, xa se eliminara no 2011, mantense no 2012, o financiamento autonómico tamén para as equipas de inclusión social nas grandes cidades que onde se concentran as maiores bolsas de pobreza. Por tanto, todos sabemos o que hai que facer, o que pasa que é unha decisión política que este goberno non toma, prefire presumir de déficit, prefire presumir de austeridade, o que dicíamos antes, deixando a xente literalmente sen comer. Iso que está pasando en Galicia. Señor Gómez. Bueno, antes, se me permiten responder ao tema da licitación, sí, por supuesto, que é bastante curioso que saque ese gráfico. Sí, ese gráfico é certo. O que pasa é que hai unha diferencia, señora Carmen Gallego. Ese gráfico que di que foi o Partido Popular quen iniciou todos os proxectos construtivos da chegada de alta velocidade. Como vostede pode comprender, non se van a gastar 1.000 millóns de euros en estudios informativos, en redacción de proxectos construtivos, nin en declaracións de impacto ambiental. Desde o 96 nin en declaracións de impacto ambiental. Mire, en 8 anos do Partido Socialista as primeiras medidas que fixo, e vostede se lembrará da señora Magdalena Álvarez, foi paralizar, perdona... Queres falar de exclusión social? Perdona, estou acabando o meu turno. Eu vou a falar de exclusión social, pero se me permites acabar o meu turno, se non che importa, xo agradecería. Claro, vostede recordará a señora Magdalena Álvarez. Que foi o que fixo o primeiro a señora Magdalena Álvarez? Paralizar Santiago Ourense. Vostede se lembra? A que sí? Que pasa coas obras agora que se están facendo nos túnel no viaducto do Ulla? Resulta que unha das empresas quebrou, e vostedes non quixeron dar esa información cando gobernaban no Ministerio de Fomento. E pode que a alta velocidade chegue a Vigo, igual xa no 2013, como decía o señor exministro de Fomento, o señor Pepe Blanco. Por lo tanto, señora Gallego, vostedes deberían de ser máis serios cando falan da alta velocidade. Vostedes sabe cantos millóns de euros faltan por investir para acabar a línea completa do eixo atlántico? Vostedes sabe que co 10% dese diñeiro podería estar toda a xente que neste momento en Galiza non pode comer ben atendida, co 10%, menos do 10%. Pois si hai que mesturarlos. Xa sei que che gusta mezclar os temas. No, si hai que mesturarlos, porque non queres falar dese problema. Perdona, eu si quero falar dese problema, o que lle estou contestando a señora Carmen Gallego, e se a ti non che interesa que lle conteste, pois adopta outra postura. Un momento, por favor, señor Gómez. Que está facendo o goberno para combatir a pobreza? Quedei en responderlle a señora Gallego. É que esta gráfica fixo a un medio de comunicación que non a fixo o Partido Socialista. Se non che importa. Contesta. Vale, vou a contestar, pero vou a contestar cando eu estime que teño que contestar, non cando ti mo digas. Vivimos nunha democracia. Xa sei que o teu talante a veces non é moi democrático. O meu si é democrático. Bueno, evidentemente, non estamos nos mesmos niveis de orzamento que estábamos en anos anteriores. Estamos aos mesmos niveis orzamentarios do ano 2006. É dicir, se pensamos que coas actitudes do señor Aymerich, de dicir que gastando o que non temos, aquí se van a seguir mantendo os servicios sine die, estamos engañados. Estamos engañados. É dicir, os servicios básicos complementarios en Galicia, na educación, sanitarios, se siguen mantendo. Gastando menos e con menos niveis orzamentarios. Eu tan só poño un exemplo. A Consellería da cal eu sou portavoz ten 675 millóns de euros menos para investir. E investir en infraestructuras, Carlos, é investir en investimentos productivos. E iso se xenera en traducción de creación de postos de traballo. Por lo tanto, estamos a falar de cuestións que son moi importantes, aínda que ti te negues en recoñecelas, porque o teu discurso é absolutamente destructivo. Perdón, Carla, porque eu creo que isto foi... Mire, vamos a ver, eu, Alejandro, co millor talante, pero tamén con toda clareza, non teño que demostrarche nada, pero ti crees que está xustificado que se recorte nun 20% os fondos para a protección social e de combate á pobreza, por tanto, axudas de emerxencia social, por tanto, financiamento dos planos do plan social comunitario nos concellos, e que ao mesmo tempo se gaste da Xunta diñeiro público €500.000 para a estación de esquí de Manzaneda, que é unha instalación privada. Sí, claro. E se contemplan nos orzamentos €1,5 millón para un teleférico entre a cidade de Santiago, Casco Vello e a cidade da Cultura. Porque claro, é que temos que falar destas cousas, e que ese diñeiro e moitos outros cartos que se están gastando, ese diñeiro sí que axudaba a moita xente a poder, xa non digo a chegar a fin de mes,
a ter comida quente todos os días, pero para ti iso simplemente números, dá igual. Pois non, mira, pois non é o mesmo onde se recorte, non é o mesmo onde se recorte, e vos estade recortando seguramente en xente que non vota, pero en xente, volvoche a repetir, 25.000 fogares en Galiza que non teñen neste momento ningún ingreso, e 65.000 fogares que teñen a todos os seus membros non paro, pois o Partido Popular, o señor Núñez Feijóo, entende que nestas circunstancias non hai que incrementar os cartos para a protección social, xusto é o que hai que facer, pero vos negades, de acordo? Agora sigue falando do tren. Se me deixas falar agora, un segundo, por favor, medio millón para esta señora Imerich, uno a uno. Falar non significa que tes a razón. Ahora le cedo la palabra, señora Gallego, un momento. Medio millón para a estación de esquí de Manzanares. Que ti non me deixes falar non significa que tes razón. Uno a uno, por favor. pouca educación. Eu creo que ese razonamento de que estamos hoxe en niveles de orzamento como no ano 2006 caese polo seu peso, porque no ano 2006, afortunadamente, en Galicia non tiñamos os niveis de exclusión social que si temos hoxe. Por outra parte, eu voulles a decir o que eu creo que poderíamos facer en Galicia para acometer o problema que está habendo de todas as familias que teñen xa ningún membro cobrando ningún tipo de prestación e de toda a xente que está en exclusión social. Miren, é moi fácil. Nos orzamentos da Xunta, se se quere, se se ten vontade política, hai 932 millóns de euros este ano, no que andamos, que van directamente aos orzamentos dos institutos, sociedades anónimas, o que comúnmente na xerga política chamamos os chiringuitos, é dicir, a administración paralela da Xunta de Galicia. 932 millóns de euros. Nos acabamos de plantexarlles unha proposta de reducción, de quedarnos con un número moi pequeniño deses estamentos, aqueles que sexan os que están no Estatuto da Autonomía, como Consello Económico e Social, para, con ese diñeiro, acometer o programa que queremos facer para promover emprego e tamén para axudar aí parece que están de acordo tanto o Partido Socialista como o PP, ¿no? Que están en exclusión social. É unha cousa sola. Se o goberno do señor Núñez Feijóo tivera unha migalliña de sensibilidade social e política, non houbera feito este ano pasado o que fixo cos concellos de Galicia, que son, como decía o señor Imerich, aqueles que están en primeira línea de actuación cando hai problemas de exclusión social e cando hai problemas de pobreza, que foi recortarlle, avisándolle no mes de novembro, cando xa tiñan todo o ano gastado, ata o 80% das axudas que se lle daban pois para que unha persona maior, por exemplo, que vive sola, poida ter unha persona que atenda 2 ou 3 horas ao día. Recortando hasta o 80%, deixando os concellos na absoluta indixencia. Iso é o que son as medidas que está tomando o señor Alberto Núñez Feijóo. Sensibilidade social está claro que non teñen, e se o goberno da Xunta quixera, podería atender este gravísimo problema que temos de un xeito ben sinxelo se hai vontade política, pero nos parece que a vontade política do goberno Feijóo non está precisamente neses sectores, e podo dar moitos exemplos, un que me toca moi de cerca porque me tocou xestionalo e porque me doi profundamente, que foi sacarlle ás mariscadoras o plan de pensións e deixar a mulleres de 70 anos que non teñen ningún outro ingreso, pagando a Seguridade Social aínda a día de hoxe e sin poder percibir ninguna outra ingreso, porque ao estar cotizando como autónomas non poden nin tan siquiera acudir á risga. Esas son as medidas que está adoptando o señor Núñez Feijóo en canto ás políticas sociales, e ese é o retrato claro das prioridades deste goberno. Bueno, eu espero que agora neste turno non se me interrumpa. Digo, se non che importa, Carlos, gustaríame falar con calma, porque, dado que che gusta interrumpir, pois... espero que neste turno non sea así. O que non podemos facer neste debate é mezclar churras con merinas. É dicir, o que se adica a Manzaneda, coas políticas sociais, pero vamos a ver, pero se Manzaneda está participada pola Xunta de Galicia, hai xente que está traballando en Manzaneda. Que facemos? Pechamos Manzaneda? Botamos máis xente ao paro? É dicir, non viabilizamos esa empresa que explota unha estación de esquí, pero, por favor, sexamos un pouco serios. Cando se di, no, é que o goberno do señor Feijóo é insensible. Hombre, pues para ser insensible a dedicar o 75% do orzamento que aprobamos en decembro a políticas sociais... Bueno, pero iso é falso, ese é un argumento falaz. Bueno, pero como vostedes non me deixen falar, claro que non me podo explicar. É que non pode decir vostede mentiras, se non deixan falar, en cada turno non teñen ese mínimo respeto, pues evidentemente non vamos a poder entender, ni nos van a poder entender os ciudadanos.
É que vai ser imposible. O 75% do orzamento aprobado por o ano 12 é dedicado a política social. Falso. Con un nivel orzamentario do ano 2006. Falso. Por lo tanto, vostedes dirán en que dedicamos ese nivel orzamentario. Es decir, non se pode dedicar todo, nin a políticas sociais, nin todo a políticas industriais, nin todo a incentivacións económicas. Ese dinero hai que repartilo. Perdonen, ese dinero hai que repartilo. Todo o dinero é indispensable. E, hombre, señora Carmen Gallego, decirnos a nós que non reducimos a administración, cando se reduxo sustancialmente a administración, os chiringuitos que vostedes encargaron de potenciar, incluso agora se llevan a quitar os coches oficiais aos directores xerais cando vostedes compraban Audis de luxo e facían consellos de asunto de luxo, pareceme que ter moi pouco predicamento. Bueno, señores, si les parece, salimos una vez más a la calle porque nos queda todavía prácticamente un tema que les decía que era que no me pisaran el tema del AVE porque habíamos salido a la calle a preguntarle a los ciudadanos qué les parecía la situación del AVE con el nuevo gobierno y estas han sido sus respuestas. Con tantos retrasos, licitaciones pendientes y bailes de fechas, la gente no tiene muy claro si el AVE llegará durante el gobierno de Rajoy. Esperemos que sí, ¿no? Non vamos a ser sempre os últimos. Ojalá que chegara, pero creo que vai se retrasar. Pero eu penso que sí que vai chegar. Eu penso que sí. Seguro que non. Ahora xa é diferente, un goberno diferente, e o que prometían e exigían antes parece que ahora non importa. Hai recortes e non vai ser unha excepción o AVE. Aunque el AVE parece ser un tema que divide a los ciudadanos, ni siquiera coinciden en la importancia de la alta velocidad para Galicia. Necesitamos, de unha vez por todas, a comunicación coa meseta sea o máis fácil posible. A ver, é importante no senso que Galicia sempre estuvo máis aislada por motivos de geografía e de orografía. Todo lo que sea vías de comunicación, pues sirve para tener un incremento económico importante. Mejor hubiera sido el tren que había antes, que paraban más estaciones y era más práctico para la población en general. Creo que deberían mellorar os trenes de base máis que os de alta velocidade, que me parece un pouco unha tontería, vamos, que prefiero chegar a Coruña que chegar a Madrid, dame igual. En lo que sí parecen coincidir la mayoría es en que quieren respuestas definitivas. Non se pode cambiar tanto. Cando hai un goberno de cando hai outro, entón se era importante antes, é importante ahora, se hai que acabalo antes, hai que acabalo ahora, e non se pode decir, como yo non quero mentir, non le doy plazos, porque me parece unha tomadura de pelo á ciudadanía. Ya ven, los ciudadanos se cansan, quieren saber de una vez por todas en qué va a quedar lo del AVE gallego. Bueno, ya saben ustedes que no es una opinión científica, evidentemente, pero bueno, siempre es un reflejo de lo que piensa la gente en la calle. Sí, eu se me permites, antes de nada, porque o señor Gómez aproveita sempre o último turno para decir así algunhas inconveniencias, quero decirlle moi seriamente ao señor Gómez desde aquí que esa estrategia súa de intentar facer sobre o goberno de Emilio Pérez Touriño cair ese manto de que era un goberno despilfarrador e que estaba acostumbrado ao luxo e que facía non sei que cousas, é unha estrategia que é moi desafortunada e que demostra que hai pouquiños argumentos políticos para defender as súas ideas e que só é capaz de defendelas a través de intentar descalificar o contrario. Eu creo que a maioría dos ciudadanos de Galicia saben que aquel foi un goberno responsable e que ningunha desas barbaridades que o Partido Popular ven vertendo durante os últimos anos son certas e que o único que intenta facer o Partido Popular con esas barbaridades é tapar precisamente a inactividade dun goberno que está paralizado, dun goberno que non executa os orzamentos que leva ao Parlamento e dun goberno que, por moito que queiran disfrazalo, está actuando de maneira absolutamente miserable con aquelas persoas da sociedade que están pasando máis dificultades. E exemplos hainos e moitos, polo tanto, vostede siga por esa línea, pero eu creo que os ciudadanos xa coñecen ben a súa capacidade, así como coñecen, polo que acabamos de escoitar tamén,
pois o que está facendo o actual goberno de Rajoy e do señor Feijóo, non? Porque a conclusión é ben evidente, a maioría das persoas que acaban de falar á Cámara, pois acaban de decir aquilo que escoitamos todos os días, porque os políticos tamén estamos no medio da ciudadanía, non? E é que xa nadie se cree que o AVE se vai a rematar, xa todo o mundo está pensando que o AVE está paralizado e que o que está facendo o señor Feijóo é, pois, poñendo disculpas para que logo chegue a señora Pastor e declare a paralización desa infraestructura. Eu me conformaría con que a señora Pastor mantivera o nivel de investimento que tivo o goberno anterior e me conformaría con que o señor Feijóo tivera a mesma belixerancia que tivo co goberno anterior. E, por certo, sería moi bo que neste mes de xaneiro, que non hai actividade parlamentaria, que nós pensamos que debera de habela, dada a situación que hai no país, pois que se convocaran as forzas firmantes do Pacto do Obradoiro e que se falara ali de todo para evitar precisamente que o Partido Popular e o señor Núñez Feijóo e a señora Pastor estén dándonos largas para logo decirnos dentro duns meses que van a paralizar esa infraestructura. Señora Imerich. Eu, nos últimos anos, escoitamos moitas datas, non, para a chegada do AVE. Primeiro foi o 2007, logo 2007 non podía ser, 2012. Tiñamos aprobada xa no Parlamento Galego por unanimidade, no Congreso, etc. E logo foi, sei, con a gran conquista de Feijóo, pactouno co ministro Blanco, pactaron o 2015, naquel pacto do Obradoiro. Por certo, 2015 para a conexión coa meseta e 2013 para rematar o eixo atlántico. Agora parece que tampouco o eixo atlántico vai estar no 2013, en fin, non? E agora se nos di que no 2018, pero xa tampouco se afirma, veremos, non? Porque vai depender, se nos di, das disponibilidades orzamentais, de se hai cartos ou non, ou dito de outra maneira, de se deciden destinar os cartos a iso ou non. E agora nos dirá o señor Gómez, bueno, que non se poden destinar a todo, non se poden destinar o AVE a Galiza, non se poden destinar a combater a pobreza en Galiza, non se poden destinar a axudar o sector naval, pódense destinar, iso sí, a estación de esquí de Manzaneda, que é unha prioridade realmente o que preocupa neste momento os galegos. Eu creo que o que puidemos comprobar, bueno, por esa reacción, non, da xente na rúa, é que hai unha desconfianza absoluta, é dicir, a xente xa non cree en todo isto, xa dá igual que lle veñan cunhas datas, que lle veñan con outras, porque non cree, e porque non hai unha planificación, ademais, real, de que vai pasar cando finalmente, supoño que algún día chegará, o AVE. E refírome a que, home, se o AVE vai chegar, tería que haber unha planificación acorde con esta chegada do AVE, por exemplo, da política aeroportuaria en Galiza, porque, claro, unha cousa vai ligada coa outra. Non hai nada absolutamente sobre iso, absolutamente nada, absolutamente nada. O único que sabemos é que eixo atlántico no 2013, non. Conexión de alta velocidade coa meseta no 2018, tampouco. De quen é a responsabilidade? Bueno, pois dun goberno que presidido por un señor que se chama Mariano Rajoy, cunha ministra de Fomento que se chama Ana Pastor, e cun presidente da Xunta de Galiza chamado Núñez Feijóo, que agora móstrase moi comprensivo con que non se poñan con que non se poidan poñer datas para a chegada efectiva e o funcionamento efectivo do AVE. Eu lembro, noutros lugares do Estado, levan exactamente, no ano 2012 cúmprense 20 anos coa alta velocidade funcionando. Nos parece que teremos que esperar xa non 20, senón, no millor dos casos, 26 ou 30 anos para que chegue. Bueno, pois aí houve gobernos de Aznar, de Zapatero, agora de Mariano Rajoy, que alguén asuma a responsabilidade. Señor Gómez. Sí, evidentemente, para asumir a responsabilidade hai que lembrar ou analizar de que situación partimos. Sí, a medalla de oro de Galicia Álvarez Cascos. Bueno, ti sigue interrumpíndome, que é de verdade que é ilustrativo para este debate. Agradezco, o teu nivel e as tuas mostras de educación son ejemplares. Pero bueno, centrándonos no tema, evidentemente aquí os únicos que fixeron anuncios continuados, reiterados, da chegada de alta velocidade de Galicia foron os socialistas. Eu quero me lembrar a legislatura pasada, e que era un baile de cifras continuo, sobre distintos treitos. Eixo Atlántico 2007, despois nos decían 2009, despois nos dixeron que a nosa conexión definitiva coa meseta iba a ser no 2012. Cambia o ministro, e dio o señor ministro, xa con novo goberno da Xunta de Galicia, que eso do 2012 que é imposible de cumplir, que ten que chegar a un acordo formal para que chegue a alta velocidade nunha data executable.
Perfecto. Ese acordo se asina no 2008 ou no 2009, se establecen uns plazos de licitación, e nos dixemos desde o primeiro momento no Pacto Obradoiro que cando se cumplira o íbamos a recoñecer, e cando non se cumplira o íbamos a denunciar. Solo se cumpleu o primeiro ano. No ano 2010 non se cumpliron os obxectivos de licitación. No ano 2012 o señor ministro de Fomento, pideu unha prórroga para conseguir o diñeiro, porque xa non tiña recursos propios, nin fondos propios ou ministerios suficientes para acabar o AVE, e nos anunciou que iba a facer a través do financiamento público-privado. Anunciou 6.000 millóns de euros para licitar dunha sola tacada todo o AVE galego. Finalmente, só licitou ou anunciou a licitación de 3.000. Eso sí, electrificación e mantemento, é dicir, licitou primeiro o tellado e despois os cimentos da casa. Pero os cartos e os fondos por cimentos da casa, que son a plataforma e as vías, o iba a licitar con fondos propios. E iso non está licitado. Por lo tanto, se eso ademais lle engadimos os buratos que deixou seguramente o exministro de Fomento nese ministerio, que, insisto, hai un medio de comunicación que os cifra en 5.400 millóns de euros. Contratos sin pagar, con un nivel de investimentos e con menos recursos alimentarios por parte do Ministerio de Fomento, evidentemente que a ministra, que ainda leva escasos 20 días, ten que analizar cal é a situación real que ten no seu ministerio para comprometer unha data executable. Porque de engañar aos galegos xa hai outros que foron especialistas, e así nos foi. Bueno, señores, no tenemos realmente ya más tiempo, me están avisando de realización que nos pasamos de tiempo. Señora Aymerich, muchas gracias. Todos estos temas siguen abiertos, con lo cual evidentemente Galicia Opina seguirá debatiendo sobre ellos. Hasta 2018 ou máis alá, como decían. Me temo que son temas que tendremos abiertos por lo menos todo el curso político. Señora Gallego, muchas gracias por haber asistido y espero que venga máis a menudo por aquí, por este plató. Moitas gracias, porque ademais está moi ben esta teoría que acaba de lanzar agora o señor. Pero non me siga con el debate. Luego, con isto de os segundos buratos supuestos, xa estamos nos segundos señor buratos Gómez, supuestos. Muchísimas gracias por su presencia aquí, y a todos ustedes yo les espero el próximo martes en la tertulia de periodistas. Entrevistaremos a la secretaria general de Igualdad, a Susana Abella. Con ella hablaremos evidentemente de igualdad, pero también de violencia de género. Les espero el martes a las 10:30 de la noche. Muchas gracias y pasen una muy feliz noche.